Os martes, sobre as 3 da mañá, sai de aquí. Nada pode sair mal. Pero que pasa? Precisamos quedar aquí hoxe. Pois para min Monstras é unha rebelión. Monstras é, para min, cambio, transgresión. É equipo, é compañerismo, é unha experiencia. Monstras, o que sucede é que un grupo de amigas vense nunha situación na que nunca estiveran e teñen que tomar decisións moi rápidas e esas decisións levanas a estar xuntas durante moito tempo, a unha convivencia extrema. Na parte de ser a primeira webserie feminista en galego, penso que nestes momentos é moi importante que se fagan estas cousas. Isto significa mirar, como dixo eu, que son do Morraso, as cousas dende outro punto de vista. E penso que é bo poñerse noutro punto de vista moitas veces, non? Foi unha produción bastante difícil e precaria porque pois tiñamos que poñer moito da nosa parte. Era necesario entender unha produción desde as mulleres. As personaxes femeninas, feministas ou non feministas, eu penso que sempre son importantes, non? Neste caso en concreto, mellor, é que ten unha carga política social moi forte. Son personaxes que existen na vida real, non? Camina ausente hace mucho. Eu interpreto a personaxe de Pía, eu penso que é unha rapaza moi especial, ten un mundo interno moi grande, pode dar unha imaxe de muller doce, amável, riquiña, pero está moito con ela mesma, tamén ten moi mala hostia, tamén ten o seu carácter. Penso que é unha personaxe coa que a xente vai empatizar, a verdade. Buah, menudo piso, non? E ti quen és? Mabel. Para min, Mabel é unha persoa moi clara, moi concisa, moi resolutiva, pero por outro lado ten unha máscara moi grande. Van nos pillar, joder. Lea, tes que calmarte. Non nos van pillar. Moira é a jefa, directamente. É a cabecilla do grupo. É unha loitadora nata, ten moita forza e vai a por todas, e me encanta. Bueno, que o día 6 de xullo se estrena, podemos velo en YouTube, ás 8 da tarde, cada día se vai a presentar un capi na canle de Corentena Producción. Igual é un rollo que a Xulia temos aquí, non? Xulia, precioso. Se ve que tienen miedo de perder, se ve que tienen miedo, mucho miedo, mucho miedo.